Compartir, compartir. Tenemos la mostrar menú de radio. Crear un. Habilitar retoque. Efectos. Micrófono. Cambiar de cámara. Cambiar de cámara. Os de Palmeira, os de Rianxo e nós. Cada un irá loitando polo que necesita. E nós o que máis necesitamos é o PAC. O PAC porque necesitamos un servicio de urgencias polas tardes. Polas noites é necesario, pero sobre todo é necesario polas tardes. E, ademais, unha poboación como a nosa, só con 6 médicos, e a tarde só temos 2, ou ben atenden os pacientes ou ben atenden as urgencias. Entonces, sí que se necesita un servicio de PAC. Eso é unha das cousas máis importantes. Outro dos motivos polos que temos que loitar, e isto é moi importante, é polas segundas consultas. Porque, claro, dannos a primeira, e ese como só entra na estadística, a primeira non entra a segunda, eles quedan todos tranquilos, pero nós non, porque unha persona entra en hematoloxía que teña unha primeira consulta e non teña a segunda hasta ano e medio ou hasta un ano despois, vamos, ese ano unha de dous, ou está de baixa, que tamén é unha pérdida, ou ben, non sei como pode estar. A ver, ter que estar a base de tranquilizantes, eso non é xusto. Non é xusto por unha sencilla razón. Nós aquí non estamos pedindo ningún capricho. Nós estamos pedindo o que realmente nos corresponde. É o que nos corresponde a todo ciudadano español, nos corresponde unha sanidade ca máxima calidade. E non que nos metan a privada por todos os lados, que é o que realmente queren eles, e nós o que queremos é unha sanidade pública en condicións. Que para eso non é gratis. Nós a estamos pagando, todos os traballadores estamos pagando a nosa sanidade. Simplemente hai que sabela administrar ben e tela de calidade. Calidade como a millor que pode ser. En España ten unha sanidade de moita calidade, que non nos destruyan o que realmente temos, que é a joia da corona. O que pasa que hai agora un gran negocio, que é a privada. Entonces, pagándolle pouco aos médicos da pública, marchan para a privada. E están dando cartos e cartos en subvencións para a pública ou para a privada, e a nós, que somos os que realmente necesitamos unha sanidade pública de calidade para todos e universal. Entonces, que na pobra estamos loitando, pois así deben de ser todos os átomos de todos os povos, loitando por unha sanidade pública e de calidade. Non nos conformemos con un seguro privado non vale para nada. A larga dinche, se ten usted unha cousa grave, vai para a pública. Ou para... Non, para a pública. Má pública. Para a pública. Moita xente cree que con un seguro de 50 euros ou de 100 euros ao mes que vai a solucionar un cáncer. Non. Nada, mándanse á pública. Entonces, claro, os da privada o único que fan é ganar cartos. Nós non somos clientes, somos pacientes. Eso é o máis importante. Polo tanto, aínda que sea un día de frío como hoxe, temos que estar aquí para que vexan que non vamos a decaer. Nós temos que seguir loitando. E teñenos que aguantar e saber que estamos na brecha. Eso é o que realmente temos que facer. Que hai moita xente que está traballando e que non pode vir. Pois os que non traballamos, estamos aquí. Vale? Veña, moitas gracias. Moi ben, consulta, moi ben. Sanidade pública, sanidade pública, sanidade pública, sanidade pública, sanidade pública. Sanidade pública, sanidade pública, sanidade pública, sanidade pública, sanidade pública, sanidade pública, sanidade WhatsApp. pública, sanidade pública.
Sanidade pública. Mirade, para o día 16, que é a concentración en Santiago, que sepades que hai un autobús que pon a plataforma de defensa da sanidade pública do Barbanza. Entón, bueno, se queredes, despois vos dou o teléfono por se vos queredes ir apuntando para estar, sí, pero bueno, non sei se lle chegou o correo a todo o mundo, entón, se alguén se quere ir apuntando, vos damos o teléfono xa para apuntarvos a ese autobús, porque era importante o día 16 encher ali Compostela porque vexa o conselleiro que, bueno, é necesario atender as nosas demandas. Vamos a ir al día de Mirade, non hai teléfono, o que hai é un correo electrónico, entón, quen quere do autobús é plataforma barbanza@gmail.com. Por ejemplo. Dades o nome, O día 16 o guión que sinala plataformabarbanza@gmail.com. Apuntarse no autobús. sei, a ver, Pedro, que dixe, non? Estamos de xaneiro. Estamos un venres. Un venres? É un venres. Alá, controlado o test. Sí, porque falaron de poñelo o venres, entonces. Bueno. Siempre enero, 16, viernes. Oh, xusto. Bueno. Dígate que se hai alguén que Xa falamos, correo eso electrónico, falamos que non con está coche. identificado, bueno, que nos lo diga nós, que tamén o apuntamos ás persoas que se ainda que non sea este venres, o venres Sí, que sería un domingo. No, no, é un venres. Sí, sí, é un venres. Que era de medio que fora un domingo. Por eso mismo. É que o viernes, oye, moita xente traballa, se quer vir, que... Pero era importante. Pero hai outra, esa, a do 1 de febreiro, o 1 que... Manel, é o 1 de febreiro, non a outra. Porque falou do 1 de enero. Pero es, ¿qué tal? Se los que yo no he hecho. Señor, ahora, Señor, mira, fala con el mismo. Él tamén é da plataforma. Espera, queres falar? Queres falar unha entrevista ca televisión? Pero a xente tamén traballa. Para ti, Ari. Fala con Carmela. Vamos. Mira, perdona, deixasme Finalizar. terminar.